Este é o aspecto que presentan moitas rúas e xanelas na cidade portuguesa de Valença de Miño. É un xesto de agradecemento aos seus veciños de Tui pola atención sanitaria que reciben nesta localidade galega e tamén é un modo de protestaren polo recorte das urxencias médicas en Portugal sen servizo nocturno na localidade de Valença. Precisamente estes serán os afectados portugueses protagonizaron unha nova protesta na Ponte Internacional. Ánxela Loira, boas tardes. Como transcorreu esta manifestación? Pois aproximadamente un 100 de vehículos participaron nunha marcha lenta que partiu de Valença do Miño. Cruzaron a fronteira e regresaron a Portugal sen ocasionar grandes complicacións ni retencións. Do lado luso, unhas 200 persoas presenciaban a marcha dos vehículos. Pois ben, o peche nocturno das urxencias sanitarias en Valença do Miño provoca que moitos veciños teñan que andar uns 50 km para ir ao médico. A disponibilidade amosada polo Concello de Tui para atendelos fai que moitos crucen a fronteira para recibir asistencia sanitaria galega. Antes que percorrer en 50 km para ir ao médico de urxencias pola noite, os veciños da localidade portuguesa de Valença prefiren cruzar a fronteira galega e acudir ao centro de saúde de Tui. Estas bandeiras nas rúas da súa cidade son un xesto de agradecemento e de reivindicación. Tenho bandeira española, mas sou português. Agradeço ao alcaide de Tui a atenção de criar um posto para atendimentos portugueses. A bandeira espanhola representa um outro Estado e nós estamos a ser protegidos exatamente pelo Estado espanhol e não pelo português. Também quando havia fogo em Espanha, também os bombeiros aqui eram os primeiros a arrancarem para lá, não é? E temos que nos socorrer uns aos outros, podendo. O recurte das urxencias en Valença afecta a unha poboación de 15.000 persoas. Antonio Fernández Rocha é o alcalde de Tui. Falamos con el. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Que tal acolleron os veciños e os médicos de Tui a súa iniciativa? Bueno, os veciños de Tui teñen que solidarizarse cos de Valença do Miño porque somos un pobo solidario e evidentemente estamos encantados de poder acollelos e evidentemente pois prestarlle esta axuda que neste momento pois eles necesitan. Evidentemente está claro que isto non vai a ser pois de forma vitalicia, pero está claro que en principio pois este problema é un problema que hai que solventar e que dende Tui pois estamos encantados de poder axudalos. E xa calcularon cantos cidadáns portugueses van poder ir cada noite ao centro de saúde tudense? Bueno, é difícil calcular porque vai un pouco en función da urxencia que traian e do tratamento que teñan que nestes momentos pois os médicos, os facultativos pois estar con eles o tempo que sea necesario, pero eu podo dicir que desde o día 1 hasta hoxe foron atendidos 8 persoas en urxencias, polo tanto isto quer dicir que tampouco van a ser pois demasiados os portugueses que neste caso poidan acudir ao centro de saúde de Tui, pero repito, tanto os facultativos como o pobo de Tui está encantado de poder acollelos e de poder prestarlle este servicio en tanto en cuanto pois non solucionen este problema. Antonio Fernández Rocha, alcalde de Tui, grazas, boas tardes. Gracias a vos. Seguimos no ámbito sanitario porque a